O Partido Popular de Boiro celebrou onte pola noite no restaurante Chicolino o acto de presentación da súa candidatura para as próximas eleccións municipais. Arroupado por numerosos militantes e simpatizantes desta formación na localidade, así como tamén da totalidade dos candidatos populares na comarca, Fernando García Diéguez aludiu á idoneidade da súa lista e á necesidade de que o PP volva a recuperar a alcaldía. A deriva, segundo él, dende a chegada de Martiño ao goberno municipal. Mi compromiso y el de mi equipo es claro. Trabajaremos para mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos en todas las competencias municipales, incluyendo la política social, la política económica, el desarrollo urbano y la atención al ciudadano. No acto, García Diéguez contou tamén coa presenza da conselleira de Política Social, Fabiola García, quen destacou a valía do candidato, segundo ela con experiencia e boa xestión, traballando sen descanso na defensa dos intereses dos veciños. Ademais, comprometeu o apoio da Xunta para que Boiro conte coa tan demandada residencia. O próximo 28 de maio vai empezar o cambio aquí neste concello. Vai a comenzar o cambio despois de estar 4 anos parado o concello de Boiro. Por iso, eu xa sabía que antes de entrar por aquí algo me iba a costar. Pero mira, Fernando, comprométome a que si eres alcalde de Boiro, o día seguinte de gañar as eleccións vamos a traballar para que Boiro conte con esa residencia de persoas maiores. No acto deuse a coñecer tamén as persoas que integran a lista coa que os populares boirenses concorrerán aos vindeiros comicios municipais. Unha lista moi renovada e heteroxénea que incluirá a Nolo Romero, actual edil na Corporación Municipal, como número 2. De 3 irá María Blanco. Os postos 4 e 5 serán para Alba Ferreiro e Juan Antonio Moledo, outro que repite. De 6, Vanessa Somoza, pechando os 10 primeiros postos da lista con Alba Sayáns, David Reboiras, Ana Belén Moares e José Navarro.